Moi boas, míster. Antes de nada, parabéns por clasificar á final semifinales, sería a final galega. Quero que me fales un pouquiño do encontro de onte, un encontro que sabíase que era dificultad, un equipo moi bo, ao final os equipos todos os que se meteron no playoff son equipos de moito nivel, pero como viches ti o encontro? Boas, vin un partido moi bo, xogamos un partido moi completo, eu creo que durante os 90 minutos estivemos bastante ben, hubo unha pequena fase na primeira metade que eles, con un balón parado, que tiñan ben traballado, tiveron 2 ou 3 ocasións de gol, pero, desde o principio marcamos o ritmo, tivemos moitas ocasións de gol, na primeira metade a verdade é que era para adiantarse un pouco antes, ten Gamarra dúas moi claras que, non soupo definir, e despois chega o gol que é unha xogada moi boa, vamos dun lado, levamos ao outro, un centro, ocupamos os nosos espacios, e irse ese 1-0 ao descanso, creo que visto despois o partido sentenciou a eliminatoria, porque a segunda metade nós con moita confianza, estando moi ben, fomos moi superiores ao Noia na segunda metade, tendo ocasións continuas, Chema fai un partidazo e o salva, de que antes non hubiera habido outro gol. Xa falando un pouco do seguinte rival, enfrentase a Sarriana, un rival que aínda non se coñece a vitoria esta temporada, un rival que complicou moito o encontro, indo ganando 0-2 alá, chegaron a remontar. Rival que ten moito gol, un equipo moi potente, o máis potente que hai na Liga. Como vestiu o encontro? Vexo un partidazo, moi igualado, é un equipo que o ano pasado fixo playoff, un equipo que despois de facer playoff incorporou a Piai, a Millán, a Santi Gegunde, fixo moitos fichajes, o seu objetivo era ascender, sí ou sí, ten moitos xogadores, sobre todo de moita calidad arriba, ten 6 xogadores de moitísimo nivel, Azael, que é un espectáculo, un rival durísimo, enfrentámonos na Liga con eles, non lle podemos ganar, foron partidos moi parexos, a realidade é que alá íbamos 0-2 gañando, na primeira metade fomos moi superiores, xusto despois de salir do descanso nos vestiarios expulsanos a Mella, que é un pouco rigurosa esa segunda amarela, condiciona o partido, no partido aquí na primeira metade tamén somos moi superiores, despois remontanos cun fallo, foron partidos moito máis parexos do que parece o resultado, eu creo que eles o saben, eles vai ser un partido de moito respeto, un partido de playoff, nervios, hai que saber controlar esas emocións, que creo que foi unha das cousas boas que fixemos contra a Noia, que inda que eles nese momento de tensión, que é un 0 que nos meten cun autogol, que é un golpe duro de recibir, o equipo engaixou no ben, entonces, hai que intentar ir a Sarria, vai ser moi difícil, é unha eliminatoria complicadísima, pero nós ahora mesmo estamos con moita confianza, estamos nun bon momento físico, que é importante. Xa repasando un pouco que ven a ser toda a tempada, sí que é certo que foi un resultado histórico, ser subcampeón dunha terceira é moi complicado, pero ao final houve moitos baches moi importantes durante a temporada con moitísimas lesións. Nadie regalou nada ao equipo, mismamente a afición cumpliu cos seus objetivos, e quero destacar un pouco o tema da afición, porque é moi importante. O recibimento de onte é de outra categoría. Non sei como vivichedes vos desde o autobús, pero desde fora foi algo bestial. Quédanse curtas as palabras que podo dicir da afición este ano. Están enganchados. Creo que é mérito da plantilla, é mérito da directiva, é mérito de todos que estén enganchados, pero que é unha cousa global, o xogador, a xente que estaba abaixo co recibimento son xente que coñecemos, son as nosas familias, son a nosa xente, son xente da escola que está moi involucrada, porque tamén creo que ese acercamento que tivemos coa escola foi moi bo, o acercamento que temos co Sporting, co Bea, cos equipos da zona, estáse a notar, creo que este ano se fixeron as cousas ben, como hai que facelas, que é un acercamento entre os equipos do pobo, e iso resulta que, ao final, toda a afición este con nós, non hai divisiones, é unha pasada. Eu levo aquí moitísimos anos neste club, xa como xogador, e nunca vin isto. Entonces, eu xa lles digo sempre no vestiario que o aproveiten, porque isto, evidentemente, hai que intentar estiralo o máximo posible, pero haberá anos que sexan peores e que isto baixe, pero de momento, mentre estamos aí, temos que intentar aproveitalo e que sexa unha festa. Moitas gracias. A ti.